Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a un escritor e poeta que sempre nos fai pensar en cousas da realidade da vida desde unha mirada filosófica da mesma, mesmo cunha sensibilidade que poucos son quen de por negro sobre de branco. Xavier Franqueira, como membro do noso grupo cultural Nós, a xente do redor, faino de cotío. Hoxe, Xavier, no número 21 da nosa revista, regálanos un pequeno relato titulado Portas de papel, no que demostra unha vez máis o que vos digo, ao que tentarei poñer voz. Portas de papel. Teño aberto moitos libros e ao abrilos estaba abrindo portas que comunicaban con outros universos. Ás veces simplemente me debruzaba para albiscar dende a distancia e logo amosaba certo abrallo. Outras veces entraba e comezaba a percorrer laberintos inimaginables. Perdíame esculcando cada recuncho sen temor a non ser xa capaz de regresar. Nalgunhas ocasións atopaba, traspasando o limiar, algo semellante a un fogar e quedaba alí a vivir durante un tempo, coa convicción de que sería aquel quizáis un acubillo inexpugnable. O meu mundo está ateigado de portas de papel que abro cada día e me conducen a outros mundos que alguén tivo a destreza de crear. Tal vez podería pensarse que isto é tan só un xeito de evadirse, afastarse da realidade, pero eu teño a necesidade de abrir esas portas co propósito de poder respirar e sentir que ao outro lado está latexando tamén unha parte substancial da miña vida, aquela que me permite seguir sendo a persoa que realmente son. Grazas, Xavier.